está vostede ao nivel do uso da palabra. En representación da plataforma de preferente de seguridade da Estrada, queríamos trasladar este pleno, en especial ao señor alcalde, as nosas inquedanzas, as nosas queixas e as nosas intentos de petición a poder solucionar este problema. Señor alcalde, fai 3 meses que nos achegamos a este pleno para pedir apoio por primeira vez. Naquele entón, vostede mostrou-nos a súa comprensión pola nosa situación e comprometeuse a axudarnos en todo o que lle fora posible. Nun principio, sentímonos razonablemente satisfeitos. Creouse unha comisión formada polos 3 grupos políticos e por 3 representantes da plataforma. Tivemos unha primeira reunión onde chegamos a algúns puntos de encontro e quedamos en continuar reuníndonos asiduamente para tratar de buscar, dentro do posible, solución a esta estafa. Pero a partir dese momento, vostede sabrá por qué, non se convocaron máis reunións, pasando a ter vostede unha comunicación moi fluida exclusivamente con o noso anterior portavoz, deixando a un lado o resto da plataforma. Señor alcalde, pedímoslle que a partir de agora os contactos ca plataforma sexen exclusivamente a través de esa comisión formada e nunca con unha sola persona. Ninguén nesta plataforma representa individualmente a mesma. Somos un grupo unido por unha mesma causa e así actuaremos. Señor alcalde, dentro da plataforma temos para vostede un reproche e unha petición. Comenzaremos polo primeiro. Parece-nos inaceptable que equiparen os nosos berros e apufos cos métodos da Cale Borroca. Onde están as agresións? Onde os destrozos? Estamos moi orgullosos que en área medio de movilizacións ni unha sola agresión, ni un solo cristal roto, porque tanto interese en querer mostrarnos ante a opinión pública como radicais. E non se olvide que as plataformas actuamos todas coordinadas. Se insulta a unha, insultanos a todas. E por último, queremos facerlle unha petición. Se de verdade quere axudarnos, actúe con valentía. Non se pregue exclusivamente ás órdenes do seu partido. Se de verdade quere, vostede pode facer moito, como alcalde da Estrada, como deputado provincial e como secretario de Acción Municipal do Partido Popular da provincia de Pontevedra. Fale cos alcaldes, sume forzas e acuda onde teñan que ir, ao Ministerio de Economía, á Presidencia do Goberno. Aí é onde está a solución. En estes mesmos instantes, esta proposta está a ser trasladada aos alcaldes de Cuntis, Caldas, Portas, Moraña e Barro. Loiten xuntos desde a Diputación, desde a Federación Gallega de Municipios e Provincias, e non permitan este roubo. Señor alcalde, desde a plataforma da Estrada pedimos que vostede lidere esta proposta. Non permitan que unha vez máis se expole a Galicia. Non permitan que se rouben os galegos uns aforros que tanto traballo, tanto sudor e tantas privacións nos custaron conseguir. Moi ben, pois tomamos nota de ese robo efectuado pola plataforma de afectados por preferentes e seguiremos traballando para intentar estar á altura das circunstancias en un tema que nos preocupa a todos e que creo que nos mantivo unidos a todos ata agora e que creo que así seguirá sendo.